Quixe vivir aquí, facer a ruta do Chimpín. Entra no jalpón que xa empeza o festival. Nana, eu son de Cans. Ta-tara, te, ta-tara, te, ta-tara, te. Mira, esta parroquia nadie sabía dónde era y ahora es mundial. Es descubrir algo que ya conocía un poco por lo que me habían contado y no se queda corto, la verdad que es un ambiente genial, la gente está volcada. Escoitaré esa música porque Cans tamén é isto, non? Unha charanga tocando nunha casa onde estábamos comendo e isto é Cans. É unha experiencia absolutamente singular e insólita porque é algo que arranca dun lugar tan pequeno como no medio rural, absolutamente Cans, prácticamente unha parroquia e unha aldea, con esa similitude fonética con Cannes, con Cans. Hola, buenos días. Din que Cruz Farsant vai estar en Cans, vai estar en Cans, vai estar en Cans. Todos los Bardem chegando de una vez van a estar en Cans, van a estar en Cans. Martin Scorsese que vai do revés, non pode ir a Cans, non pode ir a Cans. E Gaspar Noé. Si he quedado con vosotros es porque considero que si entro con vosotros es con las personas que más seguro me va a sentir. Cada vez que veño teño a mesma sensación. Un acto heroico, que é un festival único e que ten que seguirse mantendo por unha tradición preciosa, un festival moi chulo e sempre dá gusto estar aquí. Os chimpins. A mí se roubaran o meu. Se recopilou tanta cousa que non imaginei, que eu non sabía que había tanto aí que se podera rescatar. Bueno, me quedei pois encantada. Así que gracias polo traballo que postes, genial. Pepe, chamabanlle teu pai, Pepe Bombeiro. Empezou tocando con canas, como todos os rapaces da zona, somos un pouco de artistas. Foi a banda de Guláns, foi ao Porriño, e deronlle o bombo. E dixeronlle, que pon aí? Dixeronlle, que pon nesa partitura? Pon chispún. E quedoulle Bombeiro. E finalmente, el xa se cansou de ter que ir por un lado por outro, dixo, pois nada, vou montar o meu propio grupo. E chamoulle Os Catro Ventos. Benito, este home que ven agora aquí, ele tamén formou parte dos Catro Ventos. O pai tamén formou parte dos Catro Ventos. Este foi o seu lugar de ensaio durante case 2 décadas, un tempo no que encheron de música e alegría as festas e romerías da comarca. Me gusta cuando me cantas las mañanitas al despertar. Me gusta cuando me llevas por el mercado de Coyoacán. Me empapo de tus catrinas y de tus santos al caminar a tu lado. Navego por Xochimilco en la sementera de la flor. Mela Casal e eu na ponencia dar divulgación dun dos pioneiros deste oficio, desta profesión, Xan Cejudo. Para divulgar o seu oficio, o seu amor á arte, eu estarei aí. Polo tanto, Cans, grazas por lembrar a Xan Cejudo. Ademais, a min encantame estar ca xente nova, explicarlles un pouco, porque sabes, porque parece que todo é solo a pantalla, que
que non hai traballo detrás. E gustame moito que eles saiban que este é un oficio e un traballo duro. Y me muero por volver y volverte a ver. En mi sueño hoy te vi. Dame las últimas cifras de negocio. Yo viví una temporada ahí en los 90 en Santiago de Compostela. Llegué para aprender español. Lo que pasa, todos los meus amigos falaban en gallego, los de los Chévere, Miguel, Jorge Coira, Blanca, Luis Tosar. Temos unha sala, podes vir ali entonces a actuar outra noite, que é un cabaret de variedades, así tal. Ben, entón xa fichamos para dar un curso de malabares. Os teus alumnos éramos todos nós, Tosar, Coira, Goldi, actores, actrices. Eva e Toño están mirando os estantes baleiros do Eroski que antes fora o paraíso. En realidade, están nun decorado. Foi o sitio perfecto para facer esta primeira presentación, tamén porque, ademais, se fixo a proxección nese salón de baile, que encaixa tamén coa historia que contamos en Eroski Paraíso, ¿no? Que é un pouco como foron desaparecendo estas salas de baile para acabar convertíndose en supermercados. Non é que esperase que non fose gustar a peli, non é que nin estaba especialmente preocupado, por suposto, bueno, pois irá ben, non a estrella, porque non vai ir ben, pero non esperaba nin de lonxe a reacción tan bestia da xente. Que gozada, de feito houve un momento que eu pensaba esta cosa de disfrútao sen máis porque non vai pasar moitas máis veces. Acompaño o tempo, están a vir cada vez máis rapaces e rapazas de toda Galicia, non? Cando chegas pola mañá a primeira hora xa ves na esplanada ali a carón da rotonda buses e buses cheos de rapaces e rapazas, non? No meu caso vamos facer os roteiros por aí nos espacios e nas paisaxes da novela. Esta historia nace hai 2 décadas ou máis como consecuencia de coñecer por primeira vez o pianista e coñecer que non tiña historia ou que a historia estaba esquecida, vaya. Caminando sin pensar, despacito, sin tiempo que ganar, paseando sin correr, voy a soñar despierto. Lo que sueñas vuela, lo que sueñas vuela. Tiempo al tiempo, tiempo al tiempo, tengo tanto, voy a inventar los mapas y a viajar por el mantel, voy a soñar despierto. Onte
Sinceramente, fixen 600 kilómetros en coche para chegar aquí ás 2 da mañá e os fixen encantada sabendo que hoxe me iba a topar non somente os invitados e xente do glamour, sino a xente de dentro, a xente que organiza da agrupación Arela e de todos os que ano tras ano se volcan con nós para atendernos e para que nos sintamos como en casa. Tiempo al tiempo, pierdo tanto, vamos a ver el mundo desde aviones de papel. Voy a soñar despierto, lo que sueñas vuela, lo que sueñas... Conversas nas que eu participo sempre, pero con distintas persoas do mundo da cultura, das letras, das artes plásticas, da música, da política, do pensamento, toda a problemática, a temática do que pode ser a Galiza ao longo de medio século, porque en realidade pois é a nosa propia memoria. Estamos moi orgullosos daquela televisión que se empezou a facer e que dura hasta estes días, como non o imos defender, o sea, é defender o noso. O retorno que nos estaba chegando cando fixemos este Remember, este revival, é como nos miraba a xente, non? Porque quen era demasiado novo sí que se lle contaran algo e había como unha nostalgia herdada, non? E 20 anos despois, ainda que parece que estamos tan novos como daquela, porque invertimos moito en cirurxía. Claro, claro, todo o que ganamos de encartos foi todo cirurxía. ¡Corte! Lo que sueñas vuela, lo que sueñas vuela, lo que sueñas vuela. Gústame o seu entorno porque son moi defensora de que fagamos cousas desde o entendo rural e pareceme fundamental porque este marco tan idílico, digamos, funcione deste xeito, non? Sexa tan acolledor e faga que a xente do lugar se involucre tanto. No Festival de Cans estou como na casa, linda moito ou ten moitos puntos en común coa idea que teño eu do cine, do feito de facer cine, e afectar positivamente a moita xente que pode estar involucrada na creación de algo que lle sae do corazón. Cinema Expo. Adiante Cans, longa vida, grazas de verdade de corazón, resistimos.
xa o dixen no vídeo de agradecemento da ilusión que me facía, de poder vivir isto, de xuntarnos con amigos, con xente que queres, que a veces ves solamente unha vez ao ano porque veñen aquí, falas con directores, falas con xente normal, fartaste a facer fotos, a veces de xente que non sabe nin quen eres, pero che din, ai, tú eres famoso, no? Pues, bueno, todo isto é Cans, este barullo, e a mí esta maxia, pues, gústame, non? E son adicto a isto, a este festival. Improvisado, esto de estar por Galicia para currar e que chaman os colegas e que está aquí la creme de la creme. De tanta festa, de tanto comer e de tanto beber, a verdade que moi ben non acabas, pero é unha maravilla estar aquí. Pues aquí estamos falando de cousas de mulleres, sabes? No circo da súa vida, todos os payasos eran capitáns no barco das alegrías. Malabarista insurxente, sen medo do que veña con ganas de máis, obreiro das fantasías. Bum, bum, que soen os tambores, e que o lume torne en fume toda nosa dor. Segue a latexar en nós o teu corazón, non pedimos permiso. Lo que me ha encantado es el coloquio de hoy, porque veías a mucha gente muy atenta, muy cerca, en una comunión, yo creo que muy sana y muy productiva en ese sentido. O sea, pocas veces he estado en un coloquio con gente tan cerca y con gente que parecía tan implicada. Entre tambores e guitarra, con outra canción, en cada calada un sorriso, complicidade ao vencer, prendendo fogreiras nas praias. E estamos máis novos que antes, fíjate. Bum, bum, que soen os tambores, e que agora xa non se seque para poder cantar as bellas cancións. ¿Se llama Chimpim? Chimpim. Chimpim es un concepto de casi Fellini, ¿no? Lo del carnaval, o sea, el mundo audiovisual como un carnaval. Que hoxe son himnos, non pedimos permiso, seguimos o camiño que algún tempo atrás bozou o teu sorriso. Seguiremos a bailar neste eterno festival, bebendo das lembranzas. Estamos en Galicia, o bello reino suevo, digamos Suevia. O boneco representa a un gaiteiro. Collerte da man polo carreiro grande, conter o pulso na posta de sol. Canto verde nesta illa, cantos paxaros ao borde da mañá. Vamos barcos entre liñas, baixo a min gabeando pola mar. Con decir que estuvemos 3 horas e media debatindo sobre as pezas, que son tan diferentes entre elas, todos os aspectos que hai que discutir. 3 horas e media eu creo que xa é claro que foi complicado, e eso é bonito, que sea complicado, non? Despois de horas e horas de deliberación, encontros, desencontros e moito amor, foi un placer estar de xurado, así que vamos ver os premios, a gala e o día máis esperado.
Mira, contrabandistas hai moi poucos. Oportunistas, moitísimos. Algo que garantice que cando a túa vida remate, a túa figura vai seguir existindo. Claro, todo no podía salir bien. Me han puesto con el mismo tamaño de letra que a los demás. Así que llamaré a un picapedrero amigo que me haga uno de 6x6 para lucirlo aquí en mitad y que todos podáis bailar y celebrar el amor, la pasión y en ocasiones, queridos niños, otras cosas que a vosotros no os incumben, sobre mi lápida, y podréis gritar como en Siria hicieron los de Siniestro: bailamos sobre su tumba. Séptimo Festival de Cannes. Ojalá atrás no se está escuchando nada, escúchase pouco. ¿Queredes 17º Festival de Cannes? Pois haberá 17º Festival de Cannes. Se ele vivira e lle fixeran estes homenajes, este para ele sería o orgullo máis grande, porque gustaballe moita música e gustaban estas farras, estas cousas. Pero xa hai 22 anos está lá e non volve, a non ser que veña voando. Cannes está ben, pero claro, non ten mar. Hai moito can. Non ten mar, non hai percebes. Estamos desubicados. Non sei se contaremos aquí, me caje na marinés que nos trouxe aquí. Peja o sol que esmecha.